Prince e Carla estaban entusiasmados. O seu padriño acababa de chegar con numerosos xoguetes, a cada cual máis bonito. Dáselle moi ben a mecánica e construía xoguetes que se movían sós ou que facían algún movimento especial. Así de pronto, o salón enchouse de bailarinas, acróbatas, coches e numerosas personaxes que se movían de forma moi graciosa. Era o 24 de decembro e era o especial regalo do cariñoso dos Drosselmayer. Os nenos quedaron cun impresionante castelo con monecos que se movían dentro ao compás dunha música cun gran crebanoces de madeira, do que quedou prendada ao instante a pequena Clara. Despois foron dormir, pero Clara baixou de madrugada para ver que tal estaba o seu querido crebanoces, e mirando quedou medio dormida no sofá. Entonces ocurriu algo moi estrano. Todo comezou a agrandarse ao seu redor e de pronto viu que os monecos cobraron vida. O crebanoces dirixía un exército inteiro que loitaba contra uns ratos guiados por un rei, o rei dos ratos. Ambos pelexaban polo castelo de Mazapán, ese castelo tan fermoso que o seu padrino lles deixara. E sen saber como, Clara viuse no medio da batalla. «Pero que fago aquí?», gritou asustada. Entón decidiu poñerse do lado do exército do crebanoces e loitar contra os ratos que eran moi habilidosos e malvados. Nunha das batallas, Clara caeu sobre a vitrina dos xoguetes e rompeuna e fixo unha ferida. Ao abrir os ollos, de pronto viuse na cama e o seu padriño, Drosselmayer, estaba ao seu lado contándolle unha extraña historia dunha princesa rata que fora embruxada pola súa nai, a raíña ratona por glotona, xa que quería comer todo o tociño ela soa. A princesa chamábase Pirlipat e o seu encantamento era tan forte que só podía romperlo un xoven capaz de crebar unha noz con seus dentes. Pasaron moitos anos ata que apareceu un xoven que conseguiu romper a noz cos dentes e liberar así a bela princesa do embruxo. Sen embargo, a raíña ratona, enfadada, convirtiu ao xoven no crebanoces e a princesa xa non quiso casarse con el porque lle parecía feo. Cando Clara curou das súas feridas, decidiu voltar ao salón cada noite para observar a batalla entre o crebanoces e o rei dos ratos, ata que se lle ocurriu unha genial idea. Aos ratos encántalle os doces. Dareille todos os meus doces ao rei dos ratos para que acaben os combates. E así o fixo Clara, que lle ofreceu ata os seus doces favoritos ao rei dos ratos, a cambio de que deixara de combatir co crebanoces. Clara estaba convencida de que o crebanoces fora o que liberara a princesa Pirlipat do embruxo, e aínda así foi, rexeitada por ela por ser feo. Clara sospeitaba tamén que o crebanoces era en realidad o sobriño de Drosselmayer, que por algún tipo de conxuro convertera nese xoguete. Un día, por arte de maxia, Clara converteuse nun ser diminuto do tamaño dos xoguetes que tiña na casa. E nese momento, o crebanoces namorouse dela. «Serás a raíña do reino de Mazapán», dixo el. Clara recordou a negativa da princesa Pirlipat e aceitou. Así o crebanoces recolleuno nunha carroza de ouro e viaxaron xuntos ata un reino maravilloso cheo de doces, árbores de Nadal e xoguetes de 1000 formas diferentes.